Guapo, vai guapo. Es igual que a mí, igualiño. Unha bon cambio usaba a miña sogra. Así. Sí, non maneja que verla. Ai, que vaya. Que vaya. Vaya maneira de lles falar. Se acaban de nacer. É que? É que quere que lle comentemos o xornal. Non, pero parece a min que non fai falta tratarlos como se fosen idiotas. Ven ver a seu fillo. Sí, mira, debe ser aquel que está a xogar con o nome. Branca, sei que do momento non lle facía ninguén. Cuchi! Cando me den un chisco, que lles dicir? Mira, un bau-bau, cando pase un carro. Ou un rum-rum, cando vexan un coche, claro. Todo que non poidan tocar será caca. Pero por que non se dedica ao seu fillo? Por suposto que me dedicaría ao meu fillo, pero sen necesidade de facer o ridículo falándolle nunha linguaxe inteligible, en que fose sordo. Ai, un cristal! Se non berro, non me oe! Digo, fuchi. Mire, porque hoxe é o día máis feliz da miña vida. Que se non... Deixa estar. Que é isto? Ai, que foi que bom! Non chores, Pero non me que está asustado, mira como chora. chora porque ten fan. Chora ser o pai que lle tocou. Mire, durante as primeiras horas márgaros para toda a vida. E podes saber que coñecemento lle vai dar a vostede. Dante, adivina a comedia, a morte, que intúa para que viñemos a este mundo. Pero este fixo, que te pasa? Pero vostede que é? Que problema ten? Non serán deses psicólogos para nenos. Non, só son un pai normal que se preocupa en ler algún que outro libro. Saben o que son? Libros. Levan palabras dentro e non onomatopeas. De tipo non está, Non será un programa deses de cámara oculta. Xa está, a tele, xa saiu a tele, a cuidadora moderna. Supoño que vos sodes os que poñedes a tele e are, que vexan Frozen 600 veces e fai falta. É que así podemos, os tempos cambiaron. Ai, sí, pois mira, aproveitando que está no hospital, pídelle que lle instale unha tarxeta de rede na cabeza e así xa quedan conectados a YouTube permanentemente. Pobriño, mira para ele, unha criatura camiña de ser. Para onde me leva? Ah, hora de comer. Veña, xa nos iremos volvendo por aquí. Enfermeira, o meu fillo, por favor, Lema a Vilela. Pero este non é meu fillo. Pero... Costas Ambá. Pero que fixo? Calma. Aquele. Está certo. Estamos aí, que pasó? Estamos aí, guapo. Que pasó? Que foi? Desde logo, completamente desequilibrado.
compañeiros do colexio, no recreo, rinse de mí. Con resentimento, con toda a frustración que tengo que ser o marginado, rinse de mí. E tenos que ver aí, ríndose a gargalladas. Imagino sinalándote co dedo e facendo xestos de burla. Entón vas e dis o texto. É que é imposible que gañemos, Xavier. E mira que bonito o traxe que che merquei, Pero nin te concentras, non tes alma de actor. Esas cousas nótanse. A tua idade, eu xa tiña representados todos os papéis protagonistas de todas as representacións infantís habídase por aí. Disfrazábame, recitaba poesía, encantábame subirme a unha silla. Os meus compañeiros do colexio no recreo rinse de mí. Quitan a merenda e tírenme do pelo. A mí sí que me tiveran escollido para anuncio. Pero tu avoa era unha muller moi estricta, moi do seu tempo. Sabes o que che quero dicir? Cando lle dixen que quería ser actriz, pegou un bofetón que se me quitaron as ganas. As ganas de insistir, porque eu actriz sigo sendo. Noto-mo aquí dentro. É moi boa, ademais. Ai, mira que son comprensible moderno. Que o neno di que quere ser actor, eu, adiante, fillos, eu que se gusta. A mí non me levaron a ningún casting, non. A mí un bofetón, que se me quedou a cara de miña, a man de miña nai marcada na cara durante unha semana. Ou máis, porque tempo despois eu ainda me miraba no espello e me notaba unha meixela máis vermella que a outra. Pensei que nunca se me iba a borrar esa maldita marca. E crees que teño unha meixela máis vermella que a outra? Non, verdade? Bueno, pois prepárate que están a piques de chamarte. Pero non te fagas ilusións. Non te emociones con isto, que despois te trago. Cada un ten que coñecer as súas capacidades. E o teatro non é o teu, eu digo polo teu ben. Vale. E non te entretiñas moito na proba. As 8 tes clase de informática e ti tes talento para a informática. Sería unha pena desaproveitar, verdade? Non tes que facer nada, Alexandre. Só comportarte tal como eres. Serio e natural. E non te flotes. Pensa que eres 10 veces máis inteligente que os nenos esos que farán a prova. Eles, como podes imaginar, empezarán a comportarse como se igual que os nenos foran imbéciles. Ti non. Ti, serio e natural. Mira fixamente a cámara e dis: os meus compañeiros de colexio no recreo. Vocalizando, que se entenda ben. Pensa que eres 10 veces máis inteligente que os señores eses que farán a prova. Ou sexa, que ti, tranquilo. Que son aspirina? Son boas pa corazón. E tamén pos nervios. Son boas pa todo. Oi? Sen auga fan máis efecto. Non sabía. Como podes imaginar, Alexandre, é moi importante para nós que te escollan para este anuncio. Pero non por as partes. Todo o diñeiro que ganes poñeremos nunha libreta de aforros que servirá para pagarnos esta prova. Porque teu pai e máis eu queremos que se che empece a coñecer canto antes mellor, tal como eres. 10 veces máis inteligente que o resto en xeral. Queremos ensinarlle ao mundo como vocalizas, serio e natural. Os meus compañeiros de colexio no recreo. Que se che empece a coñecer desde mañá mismo, Alexandre, fillo. Como teu pai e máis eu estamos fachendosos de ti e do que chegarás a ser. Ainda que ti non te das conta, esta prova é fundamental. Primeiro, porque será o comezo do teu éxito. E despois, porque todo o mundo dirá o esforzo que fixemos. Entón, teu pai e máis eu comenzaremos a estar tranquilos. Entendes o que che quero decir? Agora vou te dar outra aspirina. Pola mañá tomaste 2. Agora 11.
Quítanme a merenda e tíranme do ben, sabedes unha cousa? Un xesto así, xa sabes, como de a mí dame igual, xa sabes, como que me da igual, como que che da igual. Queres que haga máis ter conte? Pois légrate ben de todos os movimentos que ensayamos e fai no ben. Serei tan feliz cando te vexa na televisión, ben peinado, guapísimo, e coa gravata. É a única condición que poñerei, que saias coa gravata. Pareceme que como nai teño direito, non? A gravata número 3 de miña regalei a teu pai. Tirou a cabeza e pediu o divorcio. Agora tamén a vexo espantosa. Pero entón, aseguroche que lla merquei con toda a miña ilusión do mundo. Pensei que sería máis original que as outras 12. Tirou a cabeza e non contei a velo máis. E iso non está nada ben. Nada ben. Falaron divinamente o meu fillo. E os señores do anuncio quedarán encantados. Os meus compañeiros do colexio no recreo rinse de min. Quítanme a merenda e tíranme do pelo. Do pelo, do pelo. Un anuncio que se pasará 3 veces ao día. Mediodía, tarde e noite. Durante o medio ano como mínimo. Ai, que felicidade, meu neno. É bonito que un pai non queira ver a seu fillo. Non, non o é. E aseguroche que mo dixo así. Non o quero ver máis. Un xesto así como de nunca máis. Xa sabes, como de nunca, nunca máis. Pois sí que te verá. Mediodía, tarde, noite e coa gravata. Venga, meu rei. Estou moi fachendosa de ti, xa verás que vengo máis facer. Xavier Castro. Os meus compañeiros do colexio no recreo rinse de min. Quítanme a merenda e belíscanme do pelo. Pero, sabedes unha cousa? A min dame igual. Porque eu teño o futuro asegurado e eles non. Nunca é demasiado pronto para facerse un plan de pensión en seguros arcoíris. Fixo moi ben. Pero un pouco emocionado. Non se lle entendía cando falaba. É moi tímido o seu fillo. Non miraba nunca a cámara. Equivocouse. Sí, equivocouse. Cando tiña que decir, quítanme a merenda e tíranme do pelo, Sí, equivocouse nesa frase. dixo, belíscame o pelo. Oh, sí, belisca o pelo. O pelo non se belisca, non. Fixo moito mellor do que eu pensaba. Sí, Mira que ben. o seu fillo é todo un actorciño. Non, señora. Ah, non. Non. Pois a verdade é que non. Pois iso. Oriol Erracedo. Os meus compañeiros do colexio no recreo rinse de min. Jaja. Quítame e tírame do pelo. Pero, sabedes unha cousa? A min dame igual. Porque eu teño Porque eu teño
asegurado burro y eles sabedes unha cousa, nunca é demasiado pronto para facerse un plan de pensión en seguros arcoíris. Tirarme unha corbata a cabeza, pero ahora devolvo xa con neno incluído, desgraciado. Felicidades. Gustoulle. Moi creíble. Que a filosofía preciosa. Si, moito. Cando dixo, quítame a merenda e tírame do pelo, parecía que o pobre neno ia quedarse calvo. Moi pensa cochina. Alexandre Gómez. Mira que ben. Os meus compañeiros de colegio no recreo rinse de mí, quitan a merenda e tírame pero sabedes unha cousa, a min dame igual, porque eu teño o futuro asegurado e eles non. Nunca é demasiado pronto para facerse un plan de pensións en seguros Fixo fatal. Ni se entendía o que dicía, ni interpretaba o papel, e ademais, beliscame o pelo. Foi espantoso. Beliscame o pelo. Quítame a merenda, beliscame.